xente non vendima. Isto é unha ruína. Hola, son David, son viticultor. Empecé nesta aventura no 2019 e uns anos despois, pois, bueno, parece que a aventura se acabou. Estamos ahora aquí nun viñedo que se recuperou na pandemia, no 2020, que está a plena produción, todo Mencía, que é o que demandaba o mercado. Ahora parece ser que demanda Godello, pero, bueno, eu a Godello non vou cambiar porque, bueno, aquí a planta Mencía dáse moi ben e o Godello aquí non resulta tan eficaz. O ano pasado xa foi complicado, parece ser que as bodegas xa colleron o que colleron ano pasado porque a administración lles prometeu algo que non cumpliu, e este ano tampouco fai nada, entonces pois vémonos abocados non sei, a cambiar de oficio. O que, non sei, a administración quere que a xente nova veña ao rural e que vivamos do campo, algo que é inviable, porque aquí, se non é do viñedo, por tal como é o terreno, e porque as fincas non son moi grandes, pois aquí as ganaderías pois non son moi eficientes. Ata ahora o viñedo pois era o que máis, o que deixaba algo de cartos. Entón, se desto non podemos vivir, pois, bueno, pois quedará todo a monte. Bueno, estamos aquí nesta parcela, recuperouse no 20, o que pasa que antes de plantalas no 20, ano e pico antes, hubo que facer un montón de permisos polo tema, porque aquí estamos en Renatura. Desde ese poste da luz para baixo estamos en Renatura, entón hubo que facer uns procedimentos ca administración moi engorrosos, aparte de pagar unhas tasas, e seguir uns procedimentos moi dilatados no tempo, co cal levaron case un ano, que claro, as cepas podían estar plantadas moito antes, pero, bueno, a administración leva os seus caces. Entón, claro, despois de todos os gastos económicos que conleva entre comprar terrenos, adecentalos, meter a pala e conservar as muras, porque aquí, claro, estamos nunha zona que non podemos facer o que queiramos, isto non é Castela, aquí hai que adaptarse ao terreno e aparte as muras son de especial protección, o cal incrementan os gastos de produción. Entón, é contraproducente, non? Porque nos dice a administración, non, é que ustedes venden a uva moi cara e tiene que ser máis barato, pero que a nos están obligando a producir desta maneira, porque, por exemplo, aquí, se metemos maquinaria, taluzamos todo de outra maneira para mecanizar, abarataríamos os costes de producción, pero claro, a paisaxe non sería o mismo. Entonces, se queremos preservar isto, e se queremos el patrimonio da humanidade, eu creo que deberíamos mirar un pouco por a xente do rural para que isto non quede abandonado, non sea todo monte. Agora, por a tendencia dos mercados que nos dicen que queremos viños blancos, viños máis frescos, vamos a ver, aquí viños blancos na Ribeira Sacra pode ser que haya zonas que se dean. Esta, por exemplo, non, porque por a exposición, esta parcela, pois po Godello non estaría moi ben indicada, pero que houve a Mencía, podemos facer moito tipo de caldos, podemos facer viños espumosos, podemos facer viños rosados, incluso co fan en Francia da Mencía, co fan en Francia, da uva Mencía, a uva Mencía por dentro, por fora vemos que é unha uva negra, pero por fora, por dentro, vemos que é unha uva blanca, que isto fano en Francia. En Francia fan cunha uva parecida a esta, non é Mencía, é outra clase parecida, fan viño blanco. Entonces, igual deberíamos, en vez de agarrar e poñernos ahora tolos, veña blanco, e veña blanco, e veña blanco, pois experimentar con outro tipo de cosas, porque vemos ao mesmo lado. Se esta uva por dentro é blanca, podémosla convertir en tinto, perdón. Sí. Vamos a ver, para este ano, o máis lóxico, como o Estado español fixo noutras DOs, como a Rioxa, que meteu un montón de cartos entre destilacións, podas en verde, mesmo axudas, para aqueles produtores que non cobraron ningún tipo de axuda, eu creo que a administración local, a Xunta de Galicia, que é a que ten as competencias, pois podía intentar conservar un pouco esta zona. Non digo que nos subvencionen sempre,
porque vivir de subvencións non é bon. Pero se noutras partes do Estado español a administración o fai para non deixar quer un sector productivo tan importante como é o viño, eu creo que aquí debería facer o mismo, porque aparte despois nos ahora estamos en desventaxa con esa DO, porque esa DO estar tan subvencionada vai sacar os viños moito máis baratos que aquí, co cal para comercializar vai ser unha hecatombe.